que non sei é que veñen as caravanas do Partido Popular, que creo que vai haber tres. Eu creo que vai haber un momento que van a chocar entre elas. Oxe, andan por aí, van, creo que se van a encontrar en Pontevedra, veñen autobuses de toda España. Bueno, eu que lles digo é que a partir do 18 de febreiro van a ir a ver os toros, sí, sí, pero vanos a ver desde a barreira, non nos van ver ali, vanos ver desde a barreira, se non o tempo. Vai a pensar en moitas cousas, vai a pensar, voulle dar a responsabilidade de gobernar a quen sepa de que vai isto, por tanto, que ten experiencia de goberno. Vai ayudar a quen vexa que equipos vai a poñer en riba da mesa para desenvolver a tarefa de goberno. Vai a pensar en quen ten realmente ambición e non complexos a hora de afrontar a tarea de goberno, de abrirnos a España e a Europa. Porque Galicia necesita eso. Non necesita estar nunha illa de estabilidade donde nada se move, todo está igual e pasan os días. Non, non. Necesitamos estar enchufados a España e a Europa. E se me apurades, a América tamén.